Dracuqueo. ¿Qué? ¿Tú sabes lo que es dracuqueo? Dracuqueo é unha interpretación ao 100%. Parabéns, de premio ides ter dúas canastas novas. Ola, Potelas! Xogadores, neste xogo tedes que conseguir que a galleta teña esta forma sen romperse. Parabéns, de premio, en primeiro da ESO, vades ter 6 ou máis excursións. Seguinte xogo. Sinto moito, as peticións como o paragüeiro e o reloxo poderían retrasarse ata o próximo curso. E que máis novidades falamos no Consello Escolar? Terceiros e 6 segundos SOA van intentar arreglar as persianas. Por outra parte, mirarán as sillas de plástica e os pestillos dos baños para tamén intentar arreglalos. E por último, en primeiro da ESO haberá unha charla sobre hixiene. Espero que vos gustasen estes xogos.